Buenos días. Sí, vale. Bos días a todos e a todos. Vamos a dar inicio ao pleno en sesión extraordinaria con motivo da solicitud dun pleno extraordinario en instancias dunha cuarta parte dos concelleiros. En primeira convocatoria, 24 de setembro de 2021, ás 8:30 horas. Único punto de orden do día é o expediente 5329/2021, instar a Alcaldía a ecuación dun expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería para gastos xerais. Antes de nada, vamos a dar a palabra ao secretario para a lectura da proposición que se somete ao pleno. Moitas gracias. Como dicía, gracias, señor alcalde. Vou facer lectura do dictame da Comisión Informativa en extracto, tal e como indica o artigo 32 do Regulamento Orgánico Municipal. Se algún grupo desexa que se lea íntegramente todo o dictame, pois non ten nada máis que solicitalo, e leerase o extracto que eles entendan conveniente ou o ditame por completo. A Comisión Informativa Permanente número 2, especial de Contas, Organización, Réxime Interior, Economía, Facenda e outros, en sesión extraordinaria celebrada o 20 de setembro de 2021, emitiu o seguinte dictame que ten carácter preceptivo non vinculante. Expediente 5329/2021, instar a Alcaldía a incoación dun expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais. Intervén o señor Dieste Ortigueira, quen expón que este asunto é tributario da primeira solicitude na que se solicitou un pleno extraordinario que foi desestimado, que respectan o informe do secretario xeral do Concello, pero que non o comparten. O que se pretende é propoñer unha serie de medidas concretadas en créditos extraordinarios e suplementos de crédito financiados co remanente de tesourería para gastos xerais, de xeito que se paguen aos acreedores do Concello, se incrementen as subvencións nominativas ás asociacións e entidades en ánimo de lucro, aprobar un plan de obras municipal, así como convocar unha subvención para o mantenimento e impulso da actividade económica pola crise COVID-19. Sometida a proposta a votación, acádase o seguinte resultado. Votos a favor, 3, señores Dieste Ortigueira, García Diéguez e Santa María Vila. Abstencións, 4, señores e señoras, alcalde presidente, Ruiz Laíño, Blanco Ansoar e Torrado Ares. En consecuencia, queda dictaminada favorablemente a proposta do Grupo Municipal do Partido Popular, que queda redactado nos seguintes termos. Vou ler ora directamente xa a parte dispositiva. Por todo ello, los abajo firmantes, miembros del Grupo Municipal Popular que suscriben, solicitan la convocatoria de un pleno extraordinario en los términos legales y reglamentarios anteriormente expuestos, con la siguiente propuesta como único punto del orden del día para la adopción de la siguiente propuesta de acuerdo. 1. Instar a la Alcaldía Presidencia de esta corporación para que ordene la incoación con la mayor celeridad posible de la tramitación de los correspondientes expedientes de modificaciones de crédito, suplemento de crédito y crédito extraordinario, financiados con remanente de tesorería para gastos generales por importe de 3.870.118 euros con 51 céntimos, para financiar ayudas dirigidas a autónomos, micropymes, el tejido asociativo y deportivo de nuestro municipio que redundarán en beneficio de los vecinos, vecinas de nuestro ayuntamiento. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Empezamos co primer turnos de intervención. Señor Rodríguez. Non? Non? Señora Dores, ten a palabra. Bueno, parece, como sempre nesta corporación, que teño que arrancar eu, iso que non son a
Bueno, o que ten. Non pasa nada. Bueno, primeiro eu quixera aclarar, porque evidentemente vai haber xente escoitándonos, home, a mellor nesta hora tan intempestiva igual non nos escoitan en directo, pero probablemente este arquivo estará disponible para todos aqueles que queiran ver este pleno en diferido, porque é un pleno público, é algo, por certo, o streaming, que foi algo conseguido polo noso grupo, e tamén por outros grupos que demandaron durante moito tempo que se celebraran os plenos de forma transparente, que chegara a todo o mundo, e, bueno, este é un mecanismo para chegar a todo o mundo vía streaming e gracias, por suposto, a que foi unha das cuestións que negociamos o noso grupo político cando facilitamos a investidura do goberno do Partido Socialista e, en particular, bueno, pues do alcalde Martiño, non? Iso quero dicilo como a modo de introducción porque creo que é importante destacalo. E, en segundo lugar, xa máis ou menos o secretario fixo unha intervención inicial do que queríamos ou do que estamos aquí para aprobar, pero quero ser incluso ainda máis directa. Por se acaso algunha da xente que nos está escoitando nas súas casas, pois quizá non entenda pois, os termos nos que se pode dirixir ao conxunto da corporación, técnicamente moi correcto por parte do secretario, por suposto, o felicito pola súa intervención inicial, pero quero eu ser moi sencilla, moi clara, para que non caba lugar a dúbidas do que estamos aprobando neste pleno hoxe. Pois, efectivamente, aquí, como xa había unha nota de prensa estes días no periódico, aquí o Partido Popular, no mes de agosto, presentou unha proposta de pleno extraordinario. Unha proposta onde iba cuestiones, onde repartían 3.800.000 euros en determinadas cuestións e que, bueno, pues, habendo defectos de forma, pois, e así o manifestaba o informe de intervención, pois fai outra proposta en setembro. Desde o meu punto de vista, lexítimas as dúas, señor Diaste. Nesta proposta que facían vostedes, enumeraban como se iba a repartir ese 3.800.000 euros. Ou como vostedes propoñían. Por certo, que das obras que plantean aquí, pois tamén eran mocións levadas polo partido de Boiro Novo, nesa proposta de obras. Unha proposta, por exemplo, o do Club de Remo, rematar o Club de Remo. Nós no mes de xullo dixemos, señor alcalde, se queda parado, porque non hai no presuposto, presente usted un punto aparte para aprobar o remate das obras do Club de Remo. Bueno, conseguímolo, este grupo municipal. No pleno da próxima semana vai unha proposta concreta para rematar as obras do Club de Remo. Esa é a forma de traballar. En estas propostas que fagan, toda esta colección de actuaciones que propón o Partido Popular non é o que se vai aprobar hoxe. Xa o di o señor secretario. A proposta, e o lee perfectamente, é a segunda, a que presenta no pleno de setembro, donde di repartir o remanente de tesorería para gastos generales, que en definitiva foi o que lle sobrou ao goberno municipal do Partido Socialista o ano pasado por non ejecutar, repartir 3.800.000 euros para financiar ayudas dirixidas a autónomos e micropymes, por certo. Moción presentada por Boiro Novo en xuño do ano 2020. Facer un plan de axuda e de rescate aos autónomos, aos comerciantes e aos hosteleiros do noso concello para paliar as consecuencias da crise do COVID. E dar subvenciones al tejido asociativo e deportivo de nuestro municipio. Así. Eso é o único que estamos votando hoxe aquí. Non toda esta correlación de cuestións que presentaron en agosto, sino que estamos votando o do pleno de setembro. E máis, sin entrar en detalle das cuestións, porque hai aquí algunhas das que presentaron en agosto que poderíamos estar de acordo, pero que non é o que estamos votando hoxe. Hai cuestións, algunhas, que son subvencións, que ainda van a meter un follón ben gordo aos clubes e ás asociacións que non sean capaces de justificar estas cantidades.
Entón, normal que o Partido Popular, despois de que colleu este documento en agosto, e foi repartindo polos clubs deportivos, polas asociacións que non tuveran actividade, que se estuvo movendo por aí, e veo a reacción dos clubs que, ostras, é que eu non son capaz de justificar eso antes de terminar o ano, menudo problema, menudo follón me metes para poder acceder a ese tipo de subvención. Pero tamén, tendo en conta que non habría cuestións aquí que votaríamos a favor, non é o que estamos votando hoxe aquí. O que estamos votando é un brindis ao sol de instar al alcalde para que gaste 3.800.000 euros en autónomos e en los clubs deportivos de noso concello. Nin siquiera aquí fala das obras importantes como eran as que decimos nós. Por exemplo, rematar o Club de Remo de Cabo de Cruz. Nin tampouco o que decían aquí, que hai algúns funcionarios que me están escoitando. Di vostede tamén nos medios de comunicación el reparto de la productividade para os traballadores municipais. Isto aquí non o di no que vamos a aprobar hoxe. Algo, por certo, do que estou convencida de que é importante ter un detalle cos traballadores, especialmente cos traballadores que sufriron e que traballaron na época de crise e tuveron un aumento un esforzo especial laboral por atender as necesidades da crise do COVID. Non é o que estamos aprobando aquí. Aquí estamos aprobando un brindis ao sol para que o alcalde pois inste un expediente para esta cuestión. Bien. Entón, por que creo eu que estamos aquí? Mirade, Partido Popular, se vos credes que tedes unha alternativa para gobernar este concello, non é esta pantomima. Se vos credes que tedes unha alternativa para gobernar este concello, na Lei de Bases de Régimen Local hai un mecanismo legal, legítimo, democrático, que se chama moción de censura. Se vos considerades que tedes os apoios suficientes, que ao mellor non os tedes nin no vosso propio partido, e por eso é o problema, e por eso estamos aquí debatindo esta cuestión que é unha pura pantomima. Se vostedes credes que hai outra alternativa para gobernar este concello, poñan encima da mesa. Ou é que o problema é a ver quen é o candidato desa alternativa, desa moción de censura? Se é candidato de Aste, se é candidato de Dieguez, candidato de Santiago, candidato local, candidato de Casa Grande, candidato de Casa Pequena. Díganos claramente. Cal é o problema? Porque o que estamos aquí é tapando este problema interno que ten o Partido Popular. Unha moción de censura, que quede claro para el streaming, que para algo o solicitamos nós, que este presente en esta corporación, que nós, o noso grupo, nunca, nunca, nunca votaría a favor. E o señor Díaz tamén o sabe. Cando perdeu a maioría absoluta, tocou a todos os grupos da corporación. A todos, menos a nós. Evidentemente, sabemos, saleu nos medios de comunicación, señor Díaz, non poña esas caras. Falou con todo o mundo, a ver se alguén o mantiña no poder 4 anos máis. Menos o noso grupo. Algo do que nos sentimos orgullosos. Vostede sabe que somos proxectos políticos total e absolutamente antagónicos e que nunca o apoyaríamos. Pero que hai que ter valor. O que non se pode paralizar Boiro, vir o pleno pasado, votar en contra dun proxecto político ou existente con todos os defectos que ten, que aquí a única que estuvo facendo oposición durante estes 2 anos foi esta concelleira, facendo propostas para el POS, e por eso aprobábamos os plans de obras e servicios, facendo propostas, obras que estuvemos vendendo durante esta legislatura defendendo, como algunhas das que din aquí, do local social, por exemplo, de Sandrenzo, que, por certo, xa podía haber estado feito na súa legislatura, se aprobou esta corporación e estamos traballando para que se incorpore no próximo plan de obras que sala por parte deste Concello. Se vostede pensa que hai outra alternativa, presenta, que é democrático. Levará o noso voto en contra, pero a mellor ten votos a favor de outros lados. Iso é legal, pero isto é unha pantomima. E por último, levo 2 anos, alcalde, dicíndolle que isto iba a pasar. Levo 2 anos que depositei a confianza, non a miña en particular, sino da xente que me votou, da xente que me apoiou, de todo aquilo que representaba Boiro Novo aos efectos de facer un cambio político para o noso concello.
Esta é a consecuencia desa geometría variable na que vostede, ou por ingenuidade, ou porque lle parecía máis fácil, estuvo mantendo durante esta legislatura. Entón, como xa dicía no pasado pleno, usted non pode ir ás mozas, ás Carabote, e despois, ao día seguinte, as mozas de Cabo de Cruz e contentar a todo o mundo. Hai que buscar acordos estables. Hai que buscar alianzas naturais que compartan proxecto político, que busquen unha fórmula de sacar adiante un goberno estable e sólido e contundente para o noso concello. Porque senón pasa o que pasa. Esta inestabilidade, ese bailar con todas, esa geometría variable, o que supuxo é que, cando o Partido Popular quixo aprobar as obras, as facturas que tiña pendiente do anterior goberno, e aprobou con vostede un préstamo de 2 millóns de euros. Cando quería aprobar os plans de saneamento que viña a consecuencia da gestión económica do seu goberno, aprobouno con vostede. Cando quixo poñer casas a los amiguitos, calles a los amiguitos, aprobounos cos seus votos. Cando no pleno de organización buscou os respaldos para os salarios e para as retribucións dos concelleiros, tuvo a complicidade do Partido Popular. Eso é a consecuencia do que estamos hoxe aquí. Hai tempo para facer un giro. Hai fórmulas de chegar a acordos, consensos e de que este concello funcione. Levo dicindo de fai 2 anos e esta é a clara consecuencia do que parimos mal parido fai 2 anos. Muchas gracias, señora Torres. Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bo día. Bueno, antes de nada, quixera matizar unhas palabras a compañera Dores, sin acritude. Cando no 2019, nas últimas eleccións, o PP perdeu a maioría absoluta e tiñan que falar con xente para conformar un goberno, non é a súa organización a única que non falaran. Co BNG tampouco falou. Pola línea de coherencia ideolóxica que sempre tivo o BNG, non iba a falar o PP nese momento preciso de buscar socios para conformar un goberno. Entón, que quede claro que con nós tampouco falou. E en canto que son os únicos que fixeron oposición desde que se conformou a legislatura, se o mide por o número de mocións presentadas, os papeles están aí. O grupo do BNG tamén ten un bo historial delas. Indo ao punto que nos atañe da orde do día, penso que quedou claro pola intervención que fixo o señor secretario e logo tamén a compañera Dores, que é o que se está votando hoxe, para que non haxa lugar a confusión. E o que se está votando hoxe é un título moi claro, que xa se repiteu varias veces, que é instar a alcaldía a incoación dun expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado co remanente de tesorería para gastos xerais. Ben, podemos falar da cantidade, que son casi 4 millóns de euros. Este punto que estamos aprobando hoxe, de onde o BNG, a verdade é que non lle atopamos ningún sentido. Explico por qué. Non lle atopamos sentido porque o propio goberno trouxo a pleno un orzamento e unha modificación de crédito na que moitas das propostas que están detrás deste punto que pretendía presentar o Partido Popular xa viñeron a pleno. E se non se están poñendo en marcha para Boiro, que agora todo o mundo está super preocupado por a parálisis de Boiro, porque se poñen en marcha, se non se puxo en marcha precisamente é porque o grupo que hoxe presenta esta proposta votou en contra. Repito, un orzamento para Boiro é unha modificación de crédito que contemplaba algo que, por certo, tamén pediu a BNG, que eran as axudas para os colectivos afectados pola COVID, e todo isto que ven detrás do que presenta o Partido Popular, isto xa veu a pleno. E se non está en marcha precisamente é porque o grupo que presenta hoxe esta proposta votou en contra. Porque quero recordar que o único grupo da corporación que apoiou os orzamentos do goberno xunto co propio goberno foi o BNG. Entón, para nós, este punto non ten sentido ningún. E creo que é evidente que non o imos a apoiar. Xa se dixo tamén o que hai detrás deste punto, que eran os repartos para colectivos, para clubs, que traía o Partido Popular. E se queredes ler o trasfondo desa proposta, que é a primeira que presentaron, a nós nunca votaríamos a favor porque nos parece unha medida populista.
Parécenos moi populista que gastar todo o remanente de tesorería, todos os cartos que ten un concello, en repartir así, sin ton nin son, a masalva, sin criterios obxectivos e sin un criterio xusto de reparto. Nunca estaríamos de acordo con esa proposta. E aí é onde lle temos tamén que tirar das orellas a este goberno, porque levamos máis de 2 anos solicitándolle que presenten, por favor, un documento que regule esas subvencións nominativas con criterios xustos de reparto, con criterios obxectivos, que sepa que cuantía lle corresponde por méritos a cada colectivo, e ese documento pois sigue sin estar presentado nesta corporación. Entón, se tuviéramos aprobado ese documento, ou se ese documento fose presentado e recollese uns criterios de como se van a repartir os cartos desta corporación en nominativas, pois evitaríamos estas de que cheguen determinados grupos repartan todos os cartos que temos no Concello en nominativas, por exemplo. Creo que é claro, evidente, que o grupo do BNG vai a votar en contra desta proposta e por agora nada máis. Grazas. Vale, moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, bos días a todos. Que acertamos no horario do pleno, acaba de quedar constatado que a enerxía que demostran aquí os compañeiros no comenzo do mesmo, non? Eu tamén vou a facer unha aclaración con respecto ao que estamos a votar hoxe e que non é outra cousa que a proposta do Partido Popular de instar a alcaldía desta corporación para que ordene en coacción a maior celeridade posible da tramitación dos correspondientes expedientes de modificación de crédito, suplemento de crédito e crédito extraordinario financiados con remanente de tesorería para gastos xerais por importe, bueno, está en castellano, para gastos generales por importe de 3.870.118 euros con 51 céntimos para financiar ayudas dirigidas. Isto que quer decir? Quer decir que adiquemos todo o remanente de tesorería, que son os aforros dos veciños que a nós nos tocou gestionar o ano pasado e ter como resultado esta cantidad, que adiquemos todo eso a axudas. Bueno, eu avanzo xa que imos a votar en contra porque non nos parece a mellor das medidas dedicar todo o remanente de tesorería a axudas, porque estamos discriminando a moitos veciños que non forman parte nin de clubs deportivos, nin de autónomos, nin de micropymes, nin de moitas outras cousas, e que teñen os seus propios problemas e as súas propias necesidades. Entendemos que non fomos elegidos e non nos toca estar aquí para decidir a xestión deste Concello soamente para repartir axudas. Parécenos unha proposta vaga e sinxela que o que pretende únicamente é facer un reparto e deixar sin operatividade o goberno para os próximos anos. Esta cantidade, que é o remanente de tesorería, alguén pode pensar que cae del cielo, e non cae del cielo. É o resultado da xestión que se fixo ata o día de hoxe e que provoca un remanente, un aforro dos cartos dos veciños de 3.800.000. E os cartos dos veciños o que xa hai que utilizar é para eso, para arreglar os seus problemas, para construir proxectos de futuro que melloren a súa vida en este Concello, no noso Concello. E entendo que tampouco nos debemos de poñer límites, porque tamén teño escoitado por aí que, bueno, que para utilizar este remanente temos hasta o 31 de decembro, que despois que non poderemos. Bueno, eu quero facer mención a un comunicado do Ministerio de Facenda, no que di: o Congreso aprecia que persisten as condicións de excepcionalidade que xustifican manter suspendidas as reglas fiscais. 13 de setembro de 2021. Hai uns días. O Congreso dos Diputados ha respaldado este lunes que en España se mantienen las condiciones de excepcionalidad que aconsejan y justifican mantener la suspensión de las reglas fiscales. La Comisión Europea decidió aplicar la cláusula general de salvaguardia del Pacto de Estabilidad y Crecimiento en el 2020. La prorrogó para el ejercicio 21 y el pasado mes de junio consideró que se cumplían las condiciones para mantenerla en vigor también para el año 22. Entonces, estamos aquí. Esto del Ministerio de Facenda, como ben digo, estamos aquí para construir, para ser capaces de entendernos y construir
os proxectos que beneficien aos nosos veciños, non para repartir axudas. Para repartir axudas sobrábamos nós aquí. Eu, se traigo ao meu rapaz de 12 anos, non chegan os cartos a nada. E tarda 2 minutos en repartirlos todos. Non, estamos aquí para traballar, para escoitar cales son os problemas dos veciños e propoñer solucións. E temos que chegar a entendementos que consigan sacar adiante eses proxectos. As circunstancias que se deron en esta corporación, en esta legislatura, son as que son. A nós sabemos cal é o papel que nos toca. Propoñer e intentar chegar a acordos. E o que estamos facendo, como dixeron as compañeiras antes, no pleno que se celebrou anterior a este, traíamos unha proposta de orzamentos, unha consecución de proxectos, e traíamos plan de obras, e traíamos axudas, e traíamos todo o que había que traer. E houve xente que non votou a favor, votou en contra. E esa xente que votou en contra, hoxe pretende repartir todos os cartos do remanente en axudas, co cual nós, como digo, non podemos estar de acordo, creemos que estamos aquí para outra cousa distinta a isto e vamos, como digo, a votar en contra desta proposta. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste? Sí, ten a palabra. Gracias a todos. Bueno, eu quería empezar ca exposición, pero evidentemente non vou empezar ca exposición. Ou si vou empezar ca exposición primeiro, porque o primeiro son os ciudadanos en honor á verdad e intentando desbaratar artimañas que parece que se fundamentan na legalidade. A legalidade a veces é interpretable, moi interpretable. Quero decir que non é verdad, que din vostedes que isto non se debate. 40 folios de propuestas concretas, con números, tanto cuantitativamente como cualitativamente, con listado de proveedores, listado de asociacións, bases de aplicación para financiar axudas para os comerciantes, pymes, autopymes, os incrementos salariales dos traballadores. Hai plan de obras, señor Ruiz, aquí, de obras prioritarias necesarias que están empezadas urxentes. Esta outra moción complementa esta outra solo por un motivo. O informe de Secretaría, se non pode desenganar o secretario, di que o término a aprobar, señora Dolores, que acaba de utilizar usted, é incorrecto. E usted tamén o acaba de utilizar. Senón que é instar al alcalde a incoar. Nos, independientemente de aprobar, instar ao alcalde, nós somos conscientes, porque eu fui un alcalde, de que calquera moción, solicitud, obra concreta, definida cuantitativamente e cualitativamente, o único que ten capacidade para incoar o expediente é o alcalde, porque para eso é alcalde. Ten o secretario, ten a intervención, ten a firma. Nós só podemos instar, promover mocións presentadas ao pleno con maiores ou menores defectos de forma. Aquí recordo que viñeron a pleno por defectos de forma mal explicadas, por exemplo, sin ningún ánimo de actitud, por exemplo, por o señor Velo. Viñeron ao pleno. Todos aceptamos que viñeran ao pleno. E só por ese mero mérito que coincide, nós respetamos, cuidado, a decisión do secretario. Nós temos servicios xurídicos que nos din que independientemente das palabras, o asunto ten que ir a pleno. Despois no pleno se dirimirá, porque se está coartando un direito fundamental da oposición. Outra cousa, aquí hemos informado infinidade de mocións. O alcalde, como eu, moitas veces non instamos ni coamos eses expedientes. Ora, o fondo da cuestión é se ten que vir a pleno ou non. Iso é para nós fundamental. E temos tamén jurisprudencia que avalan esta primeira moción que se nos denega. Nós non vamos a ir contra o secretario nin contra o alcalde, nós non vamos judicializar nin amargarlle a vida a ningún funcionario, nin o alcalde siquera. Eu creo que é todo moito máis sencillo. Que é isto? Unha proposta para axudar ao goberno, para axudar aos traballadores, aos proveedores, ás asociacións,
ante a ausencia de acordos entre o goberno e aqueles que ocuparon o goberno. É unha moción en positivo para o remanente, para agilizar, para aplicar, para axudar. Que molesta que a xente vexo que está nerviosa, porque claro, é unha moción comprometida. Cantos colectivos sociales e amplio aspecto desta moción é moi grande. Eu sei que é un marrón para Boiro, é un marrón para o Bloque, é un marrón para o PSOE, que puxeron na alcaldía o señor Martiño. Están claras as vosas diferencias. Acaba de decir Dolores. Nós, ante esas diferencias, presentamos este documento alternativo do remanente. Non me falar de presupuestos. Presupuestos dixemos, non estábamos de acordo por qué? Nin cuantitativamente, nin cualitativa, que as axudas do COVID, temas sociales, temas de obras, etc., etc. Temos a nosa posición e queremos que son prioritarios. Recordo que en materia de inversión só había de 1.900.000 euros, 80.000 euros comprometidos. Eu non vou entrar en esas explicacións, están embarrando o terreno. Se leva embarrando o terreno desde agosto. 40 días para facer un pleno extraordinario. Isto é bastante máis sinxelo. E isto, que eu sepa, xurídicamente está feito por un jurídico, e di, acompaña, complementa lo anterior. Por eso non equivoquen a xente. Aquí, este término solo é para salvar o informe e salvar esta primeira moción e é válido xurídicamente. Ora, que ustedes lle queren dicir a xente que vamos a falar de... Non. Vamos a propoñer, como di neste primeiro documento, vamos a decir, pagar facturas por máis de 244.000 euros a proveedores. Pedimos que se modifique a base de execución, que só pode facer o alcalde, para aplicar as subvencións nominativas. Pedímoslo, solicitamos, non queremos facer, por un importe de 719.000 euros. A este respecto, aquí hai unha mentira, unha falta de verdade. As subvencións é de máximos, como en todas as subvencións. Ti faz máximas subvencións, que quer decir? Porque en épocas de COVID é difícil calcular os ingresos ou os perjuicios que tuveron os clubes. Eu sei que os 90.000 euros, por exemplo, do Club de Remo, si os pode justificar, porque van comprar unha trainera que vale 40.000 euros, ten que pagar a CT 22.000 euros, ten outra subvención de 15.000 euros e se suman os 90.000 euros. Por iso ten aí cabida. A dificultad tería se a subvención fora menor como está sendo. Entonces, eso é para que os clubes podan justificar o máximo posible hasta onde podan chegar. Que é o que se lles vai a subvencionar. Ou que nunca leron unha orden de subvencións, nin da Xunta nin do Goberno Central. Entonces, se compran, justifican dos 90 a 60, pois se subvenciona 60. Entón está feita para eso, para facer un abano e dar posibilidades. Os efectos do COVID, tanto para os clubes como para as microempresas autónomos, vamos para 2 anos, pero van a ser 2 anos máis. E non son tanto dinheiro, nin tantas subvencións, 4.000 euros, nin axudas á seguridade social, etc. Vale, poñemos un plan de obras municipal. Pero o Club de Remo, que hai que rematalo, non sabemos que é necesario, é urgente. Pode ser vía presupuestos, pode ser vía remanente. Nós creemos que o mellor é máis rápido é vía remanente. Queremos acabar o Club de Remo. Para o mobiliario, para poñerlo a funcionar rapidamente, os equipamentos, 250.000 euros. O goberno pode subir, se quer, cando incobe expediente. En vez de poñer 300, pode poñer 350.000. O goberno, no tema de mobiliario, que sei que o Club de Remo, a Dirección Xeral de Deportes, ten unha subvención directa ao Club de Remo, vale? É para poñelo a andar, non podemos esperar. Son para obras urxentes, empezadas,
que teñen un pasado e que temos que materializar. A ampliación da red de abastecimento de agua de Alo, creemos que é prioritaria, coincidimos todos, as mocións todas, pero a mí parece ben. A mí parece ben que todos presenten mocións, e a mí parece ben que eu dentro do meu remanente intente colaborar con todos os grupos municipales e vayan obras dentro de todos os grupos. Non nos marginamos nin a Boiro Novo nin a nadie, pero que se apliquen no remanente. Pero para axudar aos ciudadanos, eu creo que está claro. Eu non vou vir aquí a discutir. A min pídeseme desde certos sitios do goberno que axude, que colabore. A min é miña maneira de colaborar políticamente. E máis de maneira sincera con todos, e con todo o pueblo. Non podo facer outra cousa, visto lo visto. Se non vos, que o pastes ao goberno, facédeo. Por que non fixestedes vos? Fixestedes, con todos os respetos, o alcalde aquí, o grupo socialista, o tal de unha man, facédeo vos. Facede unha proposta similar. Por que non o fixestedes? É que é hipocresía o que decides. Non estades de acordo co alcalde. Decides unha cousa e decides a contraria. A ampliación das melloras das redes de abastecimiento de Cabo Cruz, que son varias. O sea que o alcalde vai a facer, xa tivemos, eso sí o respetamos, o tema desde o parque infantil hasta arriba, hasta de onde acabou a última, en Subuqueiro, non? Hasta Subuqueiro. Vale, perfecto. Incorporamos cousas necesarias, visto que nos aprobaron os presupuestos, que sei que non se aprobaron, pero máis urxente, para meter aquí as redes de abastecimento de Cabo Cruz, as de Vista Alegre. A construcción local social, a rampa de tirolina de restauración puesta en valor no lugar de Sandre. Señora Dolores, vostede espera un ano no goberno. Foi conselleira de Economía, Sabe vostede que había un convenio que nunca se executou ni no goberno de Alonso, que estuvo hasta o 2003, ni no goberno do señor Reira, que estuvo 8 anos seguintes, e nós fixemos gran parte dese convenio. Un muro monumental, limítrofe co polígono industrial. Un límite, outro muro para evitar que unha casa e uns camiños viñeran abaixo encima de outra carretera. Fixemos aquela pista, non se acabou, porque marchamos do goberno. Puxemos a tirolina, puxemos o parque. Pero que me quer decir usted a min que nunca se fixo nada? Parece que estuvo ausente durante 8 anos de goberno e durante este tempo de oposición. Por favor, me doi dicir isto. Pero é ben cabreada, porque, claro, levantarse ás 7:30 da mañán e vir con este marrón que tendes para de cara á opinión pública é difícil justificar. Vale. E despois unha convocatoria extraordinaria de axudas. A finalidade é de promover a consolidación do tejido comercial, profesional, hostelero, en general empresarial, obviando as medianas e as grandes empresas hasta o máximo de traballadores. Aí entran microempresas, entran autónomos, entra hostelería, para paliar os efectos anteriores, actuales e posteriores do COVID. Unha axuda. Dúas liñas. Unha liña de subvención para gastos corrientes de apoio ao mantemento da actividade económica, autónomos, micropymes, financiando as cuotas da Seguridade Social, outras dirigidas a sufragar alquileres de locales comerciales, sector servicios e hostelería, e a contratación de personal, como ven sendo habitual, por INEM, etc. Primeiro, mulleres, maiores de 45 anos, persoas con discapacidade maior ao 33%, desempleados de larga duración, contratados de economía social. Despois, outra línea é para a mellor adaptación e transformación digital por o tema do COVID, adaptarse, mellorar os servicios, etc., para evitar e facilitar a entrada nos locales e evitar os contagios. Para todo isto, os importes máximos das dúas axudas son 10.000 euros. O texido que temos nós, eso non chega a nada. Parece unha barbaridade. A liña 1, máximo 6.000 euros. Liña 2, máximo 4.000 euros. Eu creo que isto, despois do que sufreu o sector da hostelería, o sector do comercio, non lle chega, creo que nin para pipas. Pero é o que temos, 2 millóns de euros, non temos máis. Pero é máis. Presentamos as bases.
Además, nós isto facémolo, é verdad, copiámoslo. Pareceu-nos interesante a proposta do Ayuntamiento Socialista da Coruña e intentamos aplicar aquí. Cal é o pecado? É que en Boiro nun Ayuntamiento Socialista Progresista é pecado e nun Ayuntamiento Socialista Progresista de Coruña non é pecado. É válido. Explicádelo a xente que non o queredes. E despois, bueno, nos solicitaron ao final, despois de presentado isto, temos a copia dun escrito do Comité de Empresa no que requerían un incremento da productividade para os servicios prestados en épocas de riesgo evidente de prestar servicios de cara ao público do 2,9%. Isto é a nosa proposta. Ora, non dicir que se ven a aprobar isto, porque o señor secretario pode dicir se está ben o que eu dixe, máis ou menos, se é correcto. Porque a mí non se me poden decir que inste a que con expediente, si o corrixo, pero basándose, evidentemente, o que cambia só é o término instar. Non hai por que volver a repetirlo. Eso é o que eu entendo. Esa moción foi feita por nosos servicios xurídicos en base que había outra moción presentada que foi denegada, donde se entregou a resolución da Secretaría en esos términos. E di, con isto basta. Eu creo que o secretario tamén lo entendeu perfectamente. Eu creo que é así. Si pode falar o secretario. Sí, ten a palabra. Este tema tratouse na comisión informativa. Vou ler a primeira parte do ditame, que di o seguinte e logo explico. A primeira parte do ditame que tenden vostedes pon: intervén o señor Dieste Ortigueira, quen expón que este asunto é tributario da primeira solicitude. Sí. Foi un tema que se quixo aclarar na comisión informativa Correcto, sobre se únicamente nos íbamos ao punto único que había na segunda moción, que era que realmente se lle estaba dando carta blanca ao alcalde para incoar expedientes de crédito extraordinario e suplementos de crédito a seu arbitrio ou viña vinculado ás 4 medidas fundamentais que hai no primeiro escrito. Eso foi o que dixeron ustedes que era así e así se recolleu no ditame. Vale, por tanto, que este asunto é tributario de primeira solicitude na que se solicitou un pleno extraordinario que foi desestimado e continuo dicindo que o que se pretende propoñer unha serie de medidas concretadas en créditos extraordinarios e suplementos de crédito financiados co remanente de tesorería para gastos xerais de xeito que se paguen aos acreedores do Concello, que non ven na segunda parte, que só instar o alcalde, e que son as medidas que viñan na primeira. Era que se paguen os acreedores do Concello, se incrementen as subvencións nominativas ás asociacións e entidades en ánimo de lucro, que son estes 2 millóns de euros que hai, aprobar un plan de obras, que foi o plan que describiu agora, así como convocar unha subvención para o mantenimento e impulso da actividade económica pola crise COVID-19. E ese era o que figuraba no dictame e o que se aclarou sobre se tiña relación a segunda coa primeira. Alcalde, unha cuestión de orden. Sí. Respecto ao señor secretario, quería consultarlle. Se estamos falando, eu estaba nesa comisión informativa, se estamos falando de que se alterou a parte resolutiva do acordo inicialmente presentado polo Partido Popular no pleno de setembro, aí non houve ninguna votación de emenda. Son as palabras do señor Dieste. O único que manifestou esas palabras que acaba de vostede ler son as palabras de Dieste. Nesa comisión informativa, en ningún momento se nos plantea votar unha emenda que altere a proposta inicial do Partido Popular para incluir as propostas de agosto. É correcto? O que estou dicindo? Esas son as palabras do señor Dieste. Non que houbera un cambio de votación. Entón, señor secretario, estamos votando a parte resolutiva que plantea o Partido Popular do mes de setiembre?
Porque se non hai alteración, Gracias, señor alcalde. A ver, non se aprobou ningunha emenda. O ditame foi tal cal como se presentou. Por eso foi o que se leu en extracto, pero que o ditame que tenden ustedes, o único punto é o que presentaron a segunda vez. Vale. Presuposto o dito, sempre hai interpretacións, e foi o primeiro que se lle preguntou ao señor Dieste. Se isto que manifestaba que pode redactarse máis ou menos afortunadamente, digo porque xeraba dudas, a mí me xeraba dudas. Se lle preguntou e se decía, mira, vostede o que pretenden, que eu creo que a idea que ten un cando presenta algo, cal é a súa idea para este segundo pleno extraordinario? Porque eles poñerían o mesmo. En cambio, en vez de decir acordar, pois optaron pola palabra instar ao alcalde. Pero, vale, non ven toda a redacción que viña nos anteriores puntos, pero a vontade desa presentación que foi o que se lle preguntou, porque xurdían dúbidas, era precisamente instar ao alcalde, no sentido de que se aprobe, que o alcalde queda instado a adoptar esas medidas que les propuxeron esas primeiras. Ora, emenda, non houbo. O acordo que se aprobou foi ese literal. Ora, a miña interpretación, se me pregunta posteriormente se isto se aproba favorablemente, diría que o que eu interpreto é que instan o señor alcalde a levar esas medidas que plantexaron na primeira vez. Eso é o que eu interpreto. É o que se preguntou precisamente ali, se ese era o obxectivo ou non. Que se lle preguntou, neste caso, pois o voceiro do Partido Popular. Tuvemos múltiples conversacións co secretario. Logo quédame unha pregunta que me... Bueno, sí. Contestei, perdón. Digo que era... Se me pode repetir a pregunta? Siempre se venía haciendo, pero bueno, ya saben que cada secretario tiene su criterio, ¿no? Bueno, nada más. Y quería hacer otra pregunta, ya aprovechando, otra cuestión de orden, en este caso la secretaria. El señor Luis nos ha leído ahí una resolución del otro día, el 21 de... No tiene nada que ver. Exactamente. Yo tengo entendido que eso lo que permite es utilizar el remanente, si lo hay este año, para el año siguiente. Pero el de este año hay que ejecutarlo antes del 31 de diciembre. Eso es lo que yo interpreto, salvo que hayan cambiado las leyes de base, que creo que no se han cambiado. Nada más. Muchas gracias. Bueno, vamos a respetar los turnos. Las enmiendas, si me permite, enmiendas se pueden presentar en cualquier momento, sobre todo, aparte, el que ha presentado una propuesta puede presentar una enmienda. Habría que votarla, también puede retirar el acuerdo, no hay ningún problema. Yo he dado mi interpretación a lo que entendía y a lo que precisamente he preguntado en la comisión, porque tenía esas dudas sobre si la segunda vinculaba a la primera. A ver, me parecía pues un poquito por sentido común y por lógica que lo que pretendían en la segunda era solo enmendar en tema de acordar, instar, porque era lo que... digo, acertada o desacertadamente informado yo en el primer pleno extraordinario y
y entendía que podía tener relación con la primera, por eso se quiso concretar y consta en el dictamen. Ahora, como bien ha dicho la señora concejala de Boiro-Novo, fue una pregunta que se hizo, una aclaración que se hizo, pero lo que se votó exactamente fue ese punto primero, que no se alteró, nadie presentó ninguna enmienda y se votó así. Pero yo interpreto que, lógicamente, no querían presentar, entiendo yo, un pleno extraordinario para que el alcalde dispusiera del remanente como él estimara oportuno, sino en base a las directrices que le daba el que ha presentado la propuesta. Pero ya le digo que no deja de ser una interpretación. Está claro lo que dice el secretario y va en el sentido que yo creo que no ha lugar a enmienda. La voluntad es la voluntad, la legalidad es la legalidad. Yo me he pasado tiempo con el señor secretario hablando, gracias, también le tengo que dar, porque hizo el informe, me llamó, me lo explicó, me dijo qué tal. Nos pusimos de acuerdo en cómo hacer la segunda moción para facilitar la transparencia y la participación y entendíamos los dos que el documento base era el primero, pero para vehiculizar, hacer el pleno extraordinario, había que cambiar los términos solo, pero no esto. Los términos de dirigirse al alcalde, que era instar al alcalde a incoar el expediente, y no el término aprobar, que era creo que el que utilizábamos, porque el único que tiene capacidad para incoar, que nosotros lo sabíamos, es el alcalde. Yo creo que está claro que lo que se está votando, y lo dice el secretario. ¿Que lo podemos enmendar? Evidentemente, la enmienda no irá adelante, seguramente, porque como unos voten en contra, otros los abstengan y tal igual, pues a lo mejor no va adelante. Yo creo que está claro el fondo. Hubo un pequeño defecto de forma, que es la forma de cómo dirigirse al alcalde, pero lo que está claro es la solución que le damos a los ciudadanos. Se podrá explicar unos de una manera, otros de otra. Yo le agradezco a la Secretaría, yo creo que independientemente de que nosotros aceptamos, hizo un buen trabajo. Yo no me voy a llevar nunca mal con ningún funcionario, ni nunca le voy a poner en vereda a ningún funcionario, nunca lo he hecho ni nunca lo haré. Lo respetamos, pero evidentemente es un tema político, ¿no? Entonces tenemos que distinguir la política de la interpretación legal, que es lo que estamos haciendo. Yo pido el apoyo para esta moción, a esta resolución. Es una forma dinámica, activa, de ayudar, que puede ser mejorable, sí. ¿Que nosotros queremos dar para adelante a las cosas? Sí. ¿Que no estamos siendo críticos con el gobierno? No estamos siendo críticos con el gobierno, ni con nadie de la oposición. ¿Que vamos en positivo? Sí. ¿Que no puede gustar, o que puede gustar más o puede gustar menos? Pues también. Pero la cuestión clara es que queremos ayudar al pueblo de Boiro. Yo no vengo aquí con estos números a hacer ni propaganda política, ni se está aquí, se habló de moción de censura, que no tiene nada que ver, porque esta la presentamos nosotros. Hemos colaborado, ayudado en otros momentos, aunque, bueno, se pueden abstener o no, pero tendrán la palabra ciudadanos, Boiro-Novo, sobre lo que ha pasado aquí. Esto no tiene nada que ver con alternativas, con mociones de censura, está claro. Es una propuesta para sacar adelante un tema urgente, alcalde, independientemente que nosotros estemos de acuerdo en unos puntos, en otros no, cuantitativa y cualitativamente. Vale. Yo no quiero decir nada más. Yo pido el apoyo porque tenemos que sacar esto adelante, ¿vale? Muchas gracias. Empezamos con el segundo turno de intervención. Señor Rodríguez, tenga palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en un contexto de bloqueo económico, de bloqueo político, como consecuencia, entre outras cousas, da inexistencia de un orzamento municipal, ten todo sentido que a oposición plantexe propostas alternativas. E así, en coherencia, nós estivemos traballando
conxuntamente co Partido Popular e con ICB no desenvolvemento dunha proposta que permitía desbloquear o remanente de tesorería, pero sobre todo que contribuíra a paliar a situación agónica que todos os sectores, ou prácticamente todos os sectores do noso Concello estaban e seguen a padecer. Agora ben, temos que recoñecer que un documento que pretendía ser unha ferramenta útil, unha vez pasado polo tamiz da Secretaría da Intervención, debeu nunha simple instancia que carece de valor executivo e vinculante. Falemos claro, sen entrar no fondo da cuestión de si estas partidas proceden máis ou menos, se as cuantías son as que corresponden, se se poden xustificar en tempo e forma, se son propostas de máximos, se hai propostas que teñen máis sentido, máis lógica a ollos vista de outras forzas políticas. Aquí a realidade é que, e o que hai que decirle á cidadanía é que realmente hoxe votar a favor ou votar en contra ten a mesma validez, exactamente a mesma, porque, como decía antes, isto non ten carácter vinculante, non pode ser executado. Instar é un termo que que se pode utilizar como sinónimo de recomendar, solicitar, invitar, pero realmente hai que recoñecer que non ten carácter vinculante e logo, polo tanto, eu creo que hasta é unha perda de tempo que nos poñamos a discutir sobre si son galgos ou son podencos. Realmente, podería ter sido unha ferramenta útil, unha ferramenta que permitira desbloquear ese remanente de tesorería que, por certo, corremos risco de perder, porque, claro, aquí hai cousas que se poñen de manifesto. Ponse de manifesto que temos un problema de bloqueo político e económico. De eso, eu creo que a estas alturas de mandato xa non cabe ningunha dúbida. E, ademais, tamén se pon de manifesto, despois de escoitar as distintas forzas políticas, que ás veces poñemos máis énfasis en quen propón, quen presenta tal ou cual moción, que é realmente o que se propón e cal é o fin que este persegue, non? Entón, eu creo que se hai un déficit que estamos demostrando presentar aquí colectivamente é a falla de un proxecto común. Un proxecto común que debería chamarse Boiro. Porque se non somos quen de sentarnos a negociar con rigor, decía, con sentido común, que actuacións resultan prioritarias, que actuacións resultan incluso urxentes, creo que non estaremos cumplindo con a nosa laboura de representación, creo que lle estaremos fallando ao pobo de Boiro e creo que nos estaremos equivocando estrepitosamente. Dito isto, Ciudadanos, en coherencia co que acabamos de expoñer, vais a abster. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Señor Antonio, ten a palabra. Sí, señor alcalde. Pouco máis se pode añadir a todo isto porque eu podría estar de acordo con casi todos os expoñentes do pleno, non? Vamos, isto, como sempre, chega tarde. Se isto vale para desbloquear toda esta situación, pois benvido sea. De todas formas, eu sí tamén quixera recalcar ao señor Ruiz que eu creo que o remanente o que el leu do informe de Facenda creo que é para o deste ano o ano que ven. Entón, creo que deberíamos despabilar e sacar isto para diante dunha vez. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio. Señoradores, ten a palabra. Vou aclarar primeiro, se me permiten, algunha das miñas intervencións, porque igual non fun
ou se interpretaron mal ou eu o dixen mal, e sí que é certo que antes que se podan sentir aludidos algúns compañeros. Eu aquí, cando comentaba que nós durante estes 2 anos fixemos oposición, fixemos propostas, estivemos traballando, parece ser que me din que dixen a única. Evidentemente, non fun a única se utilicei a palabra única, e non quero que ningún grupo dos que están aquí presentes, tanto BNG como Ciudadanos como ICB, se poden sentir ofendidos, porque a miña intención non era dicir a única. O que pretendía decir, e é o que quero aclarar, que mentras que o Partido Popular traía propostas e mocións de Cuba, de Venezuela, do que pasaba en Madrid, do que pasaba na Unión Europea, falamos aquí hasta de Santo Tomás, en algún pleno, ás 11 da noite, aquí hubo concelleiros que estuvemos facendo propostas concretas, que teñen que ver con Boiro, que teñen que ver coa resolución dos problemas da cidadanía do noso concello. Eso é o que pretendía decir, e, evidentemente, quero deixalo claro por si algún grupo se sinteu aludido. Non era a miña intención, porque rectificar é de sabios. Eu non era a miña intención decir iso, e o único que quería era comparar que alguén que 2 anos despois de non presentar ni unha sola proposta que teña que ver cos problemas da xente de Boiro, ahora me diga que ven aquí a resolver a gobernabilidade deste concello, cando ten a súa man e a súa disposición, e xurídicamente lle permite a posibilidade de traer outro proxecto político alternativo, o que Boiro Novo non vai apoiar en ningún caso, pero que sería lexítimo. Sábeno todos vostedes. Entón, hai que ter valor e chamarlle as cousas polo nome que lle hai que chamar. E se consigo os apoios de quen sexa, dos meus nons e do meu grupo tampouco, pois que asuma as consecuencias e que goberne, porque iso é ter valor. E, sobre todo, cando é alguén que xa estuvo no goberno e sabe de que lle falo. E vou a deixar claro tamén algunhas cuestións. O noso grupo, no pasado pleno, cando outros de aquí votaron en contra, nós nos abstuvemos. Volvo a aclarar, que xo aclarei en aquel día de xuño, volvo a aclarar que a nosa abstención era unha chamada de atención ao grupo do goberno para que reaccionara. A miña abstención non paralizou nada das propostas feitas polo Partido Socialista. Xa estaba acordado por parte de outros grupos votar en contra e paralizar o funcionamento do Concello. A miña abstención é simbólica, é de chamada de atención. Levo durante este verán intentando desbloquear tamén, pouco a pouco, con propostas, falando cos distintos grupos, para levar e para gestionar este Concello. E xa hai un exemplo, me dicía o señor Díaz que traen outra proposta, é que xa levo 2 anos votando propostas. He vindo aquí. É que en abril xa lle plantexei unha lista de propostas ao Partido Socialista para incluir nos orzamentos municipais. Algúnas as incluíron e outras as van a incluir. Ou teño a palabra deles que as van a incluir en próximos plenos. É que xa estuve facendo mocións durante esta corporación municipal, durante esta legislatura, mesmo a recolleron vostedes en algunha das vosas propostas. É que tamén, non só despois de esa parálisis provocada por algúns grupos que están agora na corporación, eu collín aos 15 días despois de reunirme con esta xente, vaia sacando punto por punto, a ver quen ten o valor de votar en contra, de rematar o Club de Remo de Cabo de Cruz. E nós que fomos os primeiros en decirlo, recordo, xa yo anunciábamos aquí nunha concentración que houve daqui en contra das condutas homófobas, e yo comentamos aquí, agora no pleno de setembro hai esa proposta e ven desbloquear o Club de Remo. Entón, claro que estivemos traballando para construir e para gestionar o noso Concello. Unha cuestión que o señor Díaz, que estuvo gobernando aquí 8 anos, o sabe. Me di que as subvencións son subvencións de máximos. Vale, os importes son subvencións de máximo. Se lo compro, evidentemente, son de máximos. E o resto que non se justifica, que queda bloqueado, non? O que non se justifica, o ano seguinte, non se pode dispoñer del, e vostede o sabe.
Se vostede lle pon para facer as actividades de entroido 5.000 euros e non houve actividades de entroido, e o sabe todo o mundo por motivo do COVID, que facemos? Tiramos os 5.000 euros. Porque resulta que este documento xa o circularon por aí en todos os clubs e quedaron quedar ben con todo o mundo. Home, eso non é razonable. Que a subvención é de máximo, sí, pero que non se gaste. Queda bloqueado, non se pode utilizar. Non se pode utilizar cando hai unha rotura de auga e lle entra auga na casa dos veciños, ou cando hai unha rotura de saneamento e hai que ir ali a arreglalo de forma inmediata. Non se pode utilizar para axudas sociales cando alguén non poda darlle de comer aos seus fillos ou non poda pagar a luz, que están pasando tamén neste concello. Queda bloqueado porque resulta que aquí hai que ir vende la mota a ver se 3 millóns de euros o bloqueamos e quedamos ben diante dos veciños e das veciñas aos que están afectados. E os outros, cando cheguen aquí lle digamos, mira, é que non teño para darlle comer aos meus fillos. Non pasa nada. Temos bloqueado o servicio de axuda no fogar. Por que hai que sacar un novo contrato de gestión do propio servicio? Non, é que nosotros gastamos 3.800.000 euros en subvencións a clubs que non van poder xustificar, e o sabemos, porque son de máximos. O resto, nada. Queda aí bloqueado. Claro, que eu mismo decía, se eu esta mesma proposta sei que é a que se vai a votar hoxe, eu lle fago enmendas. Eu collo e lle digo, Club de Remo de Cabo de Cruz, ok. Construción do local social da Comunidade de Monte para Sandrenzo, ok, era a moción de Boiro Novo. A ampliación de auga de Bealo, ok, pa diante. Subvenciones de las que hai aquí de actividades que non se realizaron, diríalle, señor Dieste, o estudio con detalle está informado pola intervención municipal e eu lle diría, mira, esta é inejecutable. E entonces chegamos a un acordo. Pero resulta que me hace de malabares, dicindo, no, esto es genérico, con un punto, que es lo que va a votar. Tengo la comisión informativa y digo otra cosa. No se enmenda, no me da tiempo a mí a debatirlo e a pensar. E ahora la mala vou ser eu, por non apoiar este documento. Hombre, non ten sentido. Entón, isto non se fai así, usted o sabía. Ademais, vou dicir unha cousa. Sí que é certo que o señor secretario fixo un informe moi ben detallado de que non podía ser aprobar, senón instar a facer algo á alcaldía. Pero, en ningún momento dese informe, señor Diaste, non confunda. O secretario municipal lle di, mire, pode instar a esta relación de subvenciones, de obras ou de actuaciones. En ningún momento lle di que ten que ser unha proposta genérica. Pode instar al mismo catálogo de propostas que hai aquí. Solo lle dixo, non é usted competente para iniciar o expediente, para aprobar o expediente, pero non lle di que non pode ser concreto e detallado en canto que quere instar. Que pasa? Facemos un xogo de malabares, que planteamos unha cousa genérica para despois chegar aquí e os concelleiros que formamos parte da corporación, acabo de preguntar a Luís, ainda non lle queda claro ni siquiera do que estamos votando. Entón, ou o deixamos encima da mesa e o estudiamos e o podemos enmendar, que xa lle digo, señor Diaste, estou a favor de cousas que hai aquí. Ou se non, isto non ten lugar a ser de que se poda aprobar esa instancia con un mínimo de seguridade jurídica. E xa me queres cortar, non? Estou vendo aí, non vou parar, Entón, en canto a que non vale de nada aprobar isto, mira, os acordos son ejecutivos desta corporación e o alcalde ten a obriga de ejecutar os acordos plenarios. E o que lle obliga este acordo plenario, se aprobamos isto, é que inste a facer esa expediente de modificación de crédito. É que te vas a un xuzgado e danche razón. O alcalde é de obligado cumprimento, ten que instar. Si, se o alcalde coge e le pasa por aquí e por alá, como moitas veces, e nadie vai a xuzgado a reclamar, evidentemente tal. Incluso podería ser, se estamos diante dun presuposto municipal, podería ser justificar que hai un acordo plenario que di que hai que aprobar isto.
e non o aprobaron. Porque é obligatorio. Instar, estáslle obligando a instar esta relación de actuacións. Moitas da que eu estou a favor e outras da que, evidentemente, podería emendar e mellorar e sería moito máis xusto e non estaríamos tirando os cargos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel. Señor Carlos Ansuar. Sí, bo día. Ben, pois... Sí, ahora sí. Sí, bo día. Ben, pois hubo que meterse en interpretacións legales para saber se este despropósito de pleno en que consiste e aínda así estamos moi dubidosos. Porque, claro, isto está ocupando tempo de todos e nin que decir medios e recursos tamén de todos e dos cidadáns de Boiro que todo isto, todos os que estamos aquí, as dietas que corresponden estar aquí. Isto tamén habería que decir que o que dixo onte o señor Dieste na rolda de prensa tamén moi pouco se parece ao que quixo matizar aquí. Porque claro, señor Dieste, vostede basicamente, xa que decimos todo, leva 2 anos basicamente sin aportar nada máis que hai certas mocións xenéricas e ven aquí agora con ese batiburrillo de cousas en plan salvar al soldado Ryan, como dixo vostede textualmente, proposta para axudar ao goberno. Pero xa as compañeiras tamén dixeron antes, esas propostas, casualmente, a maioría delas, pois corresponden a grupos que xa as teñen presentado. Di que a súa maneira de colaborar é que non sabe de outra maneira. Bueno, pois mire, eu síntome... Sí, non sei. Sí. Eu síntome insultado con este pleno, porque os demais grupos da oposición sí que traballamos con responsabilidade e axudando no que podemos o equipo de goberno. Non intentamos, como se pode ver con este pleno, que é gobernar desde a sombra, gobernar desde a oposición. O pobo de Boiro non o quixo de alcalde, polo que fose, non lle gustaba o candidato, non lle gustaba o seu programa, non lle gusta. Pois sexa vostede un bo representante da oposición, fágase un bo exalcalde. Eso decimos nós, que levamos na oposición 40 e pico anos en todo o país, pódese desde a oposición facer grandes cousas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Carlos Ansuar. Señor Ruiz, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Xa non temos ao señor Velo no pleno para ser todos respetuosos con el e votar intencións. Xa non está aquí. Así que eu non vou a votar intencións. Nós non vamos a votar intencións, non temos meridianamente claro o que estamos votando hoxe aquí. Hai unha primeira proposta do Partido Popular en agosto que por defecto de forma non se considera e hai unha segunda que se presenta ahora en setembro que non di o mismo. Que non di o mismo. Nesta segunda falase das axudas, non se fala das obras, que si se fala na primeira, non se fala do pago das facturas, que si se fala na primeira, nesta solamente di para financiar ayudas. Para financiar ayudas. E eu é o que vou a votar. A segunda proposta. Non vou a votar intencións, nin interpretacións, cada un pode ter a súa, a que queira. Eu non vou a votar. Eu voto o que está escrito. E o que está escrito pon para financiar ayudas, nada máis. Señor Dieste, bueno, pois tira de experiencia, evidentemente, porque leva moitos anos aquí, para facernos creer que se está votando a segunda, cando se plantea a outra. Bueno, non, acabo de decir que non voto intencións, e tamén intenta, bueno, pois, poñer sobre a mesa unha intención do Partido Socialista de que non se trouxera a pleno a súa primeira proposta. Intentando poñer
sobre a mesa unha falta de democracia pola nosa parte, porque entendemos que non se trouxo o que eles querían cando había un defecto de forma claro. E así yo especificaron. Mire, cal é a intención do Partido Socialista? Porque usted facía referencia, sempre se trouxeron mocións aquí, ainda cometeron, moitos concelleiros cometeron errores, evidentemente. E nós tamén as traemos, porque a cifra do remanente de tesourería que vostedes están propoñendo aquí hoxe para a súa aprobación non é a real a día de hoxe. E iso invalida de pleno a súa proposta. E eu entendín que na súa primeira intervención faría referencia a que se trataba dun error e que iban a corregir. Nós en ningún momento condicionamos isto. Sabemos que é un error. Sabemos que é un error porque vostedes teñen os datos. No último pleno aparece unha cantidade remanente distinta a esta. Distinta a esta. E ustedes non utilizan esa cantidade remanente dos datos que xa teñen e que non tiñan nin que vir aquí a buscalos. Xa os teñen no seu poder. Nós non fixemos sangre deso. Pasa que nos doe que nos pretenda ahora acusar de que cometemos falsas intencións cando votamos atrás a súa primeira proposta. Non, señor, nada deso. Nós estamos aquí para intentar mellorar a vida dos veciños, non para facer malabares. Como digo, estamos aquí para xestionar. Aquí vostedes presentan unha proposta de axudas. Claro que sí, cando son necesarias, hai que tamén estar ao lado dos veciños e axudarles. Por iso nós propuxemos xa no seu día participar nas axudas que propoñían desde outras administracións, como foi o PER Reactiva, e puxemos nas mans dos veciños que xa os teñen agora 320.000 euros. E no pleno anterior a este fixemos unha proposta de 250.000 euros máis para axudar ao comercio e a hostelería porque entendíamos que eran os máis desfavorecidos. E esas axudas sumaban un total de 570.000 euros e hai xente aquí que votou en contra. E esos cartos podían estar hoxe nas mans dos nosos veciños. Que por parte de algún membro da corporación se planteou naquel momento que aqueles cartos non chegaban, que había que aportar máis. Bueno, pois que había que facer un complemento àquela proposta nosa. Un complemento àquela proposta, pero eses cartos xa estaban hoxe nas mans dos veciños e aquí houve xente que votou en contra. E non fagan trampas financiando correntes de opinión. Non fagan trampas. Aquí estáse dando na súa proposta inicial, e que non quero falar da súa proposta inicial, porque non se está votando a súa proposta inicial. Na súa proposta inicial estánse financiando asociacións de nova creación que logo crean corrientes de opinión en redes sociales. E estáse poñendo no mesmo nivel a unha asociación como a Asociación Boirense de Empresarios que leva anos defendendo o empresariado deste concello e estáse financiando corrientes de opinión en redes sociales. Non fagan trampas. Non fagan trampas. Non é serio o que están plantexando vostedes hoxe aquí. Votar unha cousa e defender outra. Isto non é serio. Non funciona así. Isto non se pode engañar así aos veciños e moito menos pretender facelo cos concelleiros. Isto non funciona así. En xuño, a nosa proposta, además que foi no pleno anterior. No pleno anterior vostedes defendían que os proxectos levaban decimales. Que os proxectos levaban decimales, que tiñan que traer unha memoria, cando menos unha memoria valorada, aparellada a propia proposta para saber o que estábamos a votar. Con decimales, dicían vostedes. E hoxe, en agosto, presentan aquí a adecuación do Club de Remo 300.000. Adquisición de material deportivo 250.000, abastecemento de agua 80.000, mellora da rede de abastecemento 50.000. Local social en Sandrenzo 85.000, onde está o proxecto do local de Sandrenzo que di que vale 85.000 euros? O sea, nun pleno unha cousa e no outro pleno a contraria. Facturas dos empresarios, propoñían vostedes tamén en agosto,
as facturas dos empresarios, cando nós trouxemos a este pleno 2 veces as facturas dos empresarios. 2 veces. E votaron en contra as 2 veces. Nós tuvemos que pedirlle perdón personalmente aos empresarios, mirándolles á cara, pedirlles perdón personalmente polo voto en contra que se dou neste pleno. Porque o noso labor ao frente deste goberno é propoñer e vostedes, autónomamente, decidir se eso sale ou non sale. Trouxemos aquí unha proposta para pagar esas facturas e votaron en contra. Metemos esas facturas no proxecto de orzamentos e volveron a votar en contra. E nós chamamos aos empresarios, sentamos con eles e pedimoslle perdón polo seu voto en contra. Non por a falta da nosa proposta, non, polo voto en contra que vostedes manifestaron. Dixen na miña primeira intervención que os veciños esperan de nós que xestionemos a bolsa común dos cartos que eles nos deixan. Cada un participa na forma que lle corresponde e iso crea unha bolsa común. E esa bolsa común lle toca xestionala ao goberno. Eu vou facer agora unha escolma do que lle propoñíamos fai un pleno. Fai un pleno, porque se está a dicir que non se fai nada, que hai un parálise. Bueno, a situación da Corporación Municipal é a que somos 5 concelleiros e a nós nos toca facer as propostas e cada un autónomamente decidir se iso vai adiante ou non vai. Mellora na piscina municipal para poder poñela en marcha. Acabar o club de remo. Mantemento, mellora e ampliación da rede de parques infantiles en Escarabote, en Boiro, na Cachada, no Saltiño, en Esteiro, na Feosa, en Sandrenzo, en Cabo de Cruz. Acondicionar o entorno do Pazo de Goiáns. Mellorar os pavimentos nos lugares da Buqueira en Cespón, en Praia Xardín, en Moimenta, nos accesos a Coroño, na Manuel María, na Costa de Espiñeira e na Fontaíña, en Cespón. Seguridade vial no lugar da Rosomil. Adquisición de máquinas de obras para seguir co aforro na xestión, porque este resultado do remanente, en parte, é o feito do aforro na xestión que conseguiu este goberno. E o que planteábamos aquí é a compra de máis maquinaria municipal para seguir levando a cabo políticas de aforro que aumenten cada vez máis o aforro que podemos dedicar a outras cousas en este concello. Ampliación da rede de saneamento en Bermo, en Comba, en Triñáns e en Mañóns. Mellora a pavimentación no lugar de San Mauro. Reparación externa do edificio das colonias. Que o temos que reparar por fora. Ben está á vista o que estamos facendo ali e o que falta por facer. Ampliación do abastecemento de agua en Bealo, en Escarabote, en Vistalegre, en Cabo de Cruz. Instalación de resgarda no Colexio de Cespón. Melloras no entorno de Xián. Mellora no entorno de Triñáns. Ampliación da rede de alumeado público en Rosomil, na Boliña, en Mieites, en Valmaior, en Trebonzos, no Cobo, en Triñáns, en Chancelas, en Sandrenzo, en Changuiña, en Xián, en Cabo de Cruz, en Bealo, na Ribada, en Comba, nas Mangas, en Pomar do Río, en Valiño, en Cesaro. Isto está todo no orzamento que se votou en contra outro día. Mellora de beirarrúas na baixada ao porto de Escarabote. Deitumes nos centros sociais. De Cures de Cabo de Cruz e no polivalente de Cima de Vila. Recuperación de elementos patrimoniais. Redacción do proxecto do Vial de Berres. Do Vial de Berres. Redacción do proxecto. Estaba no orzamento do pleno anterior. Temos unha confirmación por parte da Diputación que nos van a financiar ese vial. Temos que poñerle a disposición os terrenos e o proxecto. E votouse en contra. O acondicionamento da plaza en Comoxo, sustitución da tubaxe de fibrocemento entre o Mabo e o Subuqueiro, que xa anunciamos que vai a vir ao próximo pleno. Posta en marcha de composteiros municipales, mellora no control de abastecemento municipal de agua. Todo iso estaba no orzamento. E aquí somos autónomos, cada un de nós, para decir se iso se fai ou non se fai. E iso todo podía estar en marcha e votouse en contra. E votouse en contra. E non se agochen detrás de outras forzas políticas porque non hai que agocharse detrás de ninguén. Nos estamos indicando aos veciños que nos veñen a reclamar as súas necesidades que o Partido Popular votou en contra dos orzamentos. Como non pode ser de outra maneira, porque está aí. Votou en contra de levar a cabo as obras que estamos aquí indicando. Nós propuxemos todo isto, non estou enganando a ninguén. Está aí nos orzamentos. As obras, todas as que acabo de enumerar, están nos orzamentos, votadas en contra polo Partido Popular. As nominativas,
como dixen antes, podían estar en mans dos clubes e das asociacións e propoñer unha mellora. Se é o que vostedes entenden que se pode facer, están a tempo todavía. Propoñer unha mellora desas axudas. Había que estudiala e votala. E cada un, como digo, seríamos autónomos de facelo ou non facelo. O pago das facturas dos empresarios. Votouse en contra. Axudas á hostelería e comercio. Votouse en contra. Como digo, non sabemos perfectamente cal é aquí o noso papel. E é o de propoñer. A Corporación Municipal tuvo o resultado que tuvo. Tuvo o resultado que tuvo. E nós temos a forza que temos. Nós propoñemos, é o noso traballo, é o noso labor. Propoñer. E o seu, votar a favor ou non votar a favor das cousas que planteamos. E así o seguiremos facendo. Temos que traballar máis, é certo, en construir consensos que saquen adiante os problemas e os proxectos de futuro dos veciños. É certo que temos que traballar máis en facelo. É algo que nós temos no debe. Témolo no debe. E anuncio que seguiremos traballando para intentar construir fórmulas que axuden a sacar as cousas adiante. O que dixen antes do Ministerio de Facenda e que, bueno, parece que non quedou moi claro sobre o uso do remanente. O Ministerio de Facenda o que está aprobando é a suspensión das reglas fiscais para o ano 22. E as suspensións das reglas fiscais é o que permite o uso do remanente. Tanto no 20, como no 21, como ahora aprobado no 22 tamén. Entón, temos tempo. Temos tempo de facelo. Efectivamente. Hai un remanente do ano 20, que temos hasta o 31 de decembro para ejecutar, e o que non se ejecute pasará ao remanente do ano 22, que teremos hasta o 31 de decembro do ano 22 para poder ejecutalo. Entón, non nos poñamos límites. Non temos límites. Bueno, venga, vamos a... vale, venga. Está... Iba ben a primeiro turno de intervención, logo. Señor Ruiz, terminou? Terminé, sí, terminé. Sí, vale. Señor Ruiz, perdón, señor Díaz, ten a palabra. Ten toda a razón do mundo de pedirlle disculpas. Ten toda a razón do mundo. Efectivamente, ten toda a razón do mundo e pedirlle perdón. Ten a palabra. A partir de hoxe non ocurrirá isto. Non, está ben, é correcto. É correcto e entendo ser flexible, pero ten toda a razón do mundo. Ten a palabra. Evidentemente, usted dixo, temos a forza que temos. É porque teñen a forza que teñen. De 5, que usted o reconoceu. Porque é unha cousa clara. Se pode intentar despistar de distintas maneiras a xente cos presupuestos. En canto aos presupuestos, aí hai obras que van no pos que nós votamos a favor. Vale? Por lo tanto, sabes que voto pos independientemente, e depois se faz un presupuesto no que o pos é menos da 10ª parte e ocupa casi toda a inversión que hai nun proxecto de presupostos, o cual nós votamos a favor no seu momento no pos, foron para adiante incorporados ao presupuesto, porque a xente non entende, e é prácticamente todos que tenden de inversión. Salvo 80.000 euros que tendes asegurado, o resto non entendes nada. Creo recordar que o presupuesto que tendes de inversión anda sobre 1.900.000 euros, dos máis baixos que hai. Bueno, aquí estamos tratando dun tema do remanente, aquí iso que se fala é de todo, de despistar, mezclar cousas, e está claro que vamos a votar. Vamos a axudar a pagar os provedores? Sí. Nós votamos no seu momento en contra porque van cousas mezcladas. Nos dixemos aquí que alguén tomou e interpretou que íbamos facer unha moción e íbamos a presentar unha alternativa porque non estábamos de acordo en algunhas cousas en términos cualitativos do presupuesto, en outras cousas, como nos comerciantes, e outras axudas en términos cuantitativos, que merecían máis. Nós non votamos o presupuesto por votar en contra, sino que nos dixemos que íbamos a presentar unha alternativa. E ahora a primeira alternativa que presentamos é o remanente máis urgente. Señor Dolores, é o que quería ir eu que estaba falando xa e debatindo Luís e máis Fernando. Hai alternativas xurídicas
para que se podan prorrogar as subvencións. Hai que iniciar ben o expediente, armar ben os expedientes de incoación e iniciación e pódense pasar a outros anos. O está facendo o Ayuntamiento de Coruña en esos términos. Además, está sacando unha segunda alternativa de subvencións. E sabe o señor alcalde, que en isto eu creo que se fai un mudo, pero sabe perfectamente o que ten que facer co remanente. Sabe perfectamente o que ten os seus asesores. E o señor Luís tamén sabe. E usted tamén seguramente o sabe. Non van a quedar cartos baleiros. Pódense trasladar, incoar os expedientes e trasladar de outra maneira ao seguinte ano, o 21, o 22 e o 23. Porque o está facendo alcaldes de Curga, alcaldes de outros lados, que teñen o mesmo asesor que o señor alcalde. Porque traballan para distintos partidos. É verdade ou non é verdade, señor alcalde? Pero de que estamos a falar aquí? Estamos embarrando o terreno. Como ustedes queren ocultar o seu voto, non se queren clarificar, están embarrando o terreno, despistando sobre presupuestos, sobre que contamos. Claro, tamén dixeron outro día aos señores das residencias de servicios sociales, que tuve unha reunión con eles, da residencia, que eu votara en contra, porque, claro, había unha partida por un posible proxecto de 40.000 euros no presupuesto. É que nós que non aportábamos nada. Non hemos recibido unha chamada, señor Luís Bosa, para ver cal era o anteproxecto que tiñamos nós. Cales eran os medios que tiñamos nós, as nosas propuestas. A nosa ni nos dixeron, oye, como hai que incoar este tipo de expediente, que é un expediente complicado. Se está dicindo a xente de Bealo que non se pagaron a primeira obra, que se pasou a segunda e todo eso. Se está basando todo en iso que di usted, colle esa lista. Mire, é que o PP, mira, usted dixo que tiña a forza que tiña, sabe por que a ten? Porque está abandonado do que os puxeron aí. Aquí falase, non, nos propoñemos. Pero sabes para que vos propoñen? E vos o sabedes, para coaccionarvos, chantajearvos, sacar partido desas mocións e ter máis poder no goberno. E nos hemos axudado, Luís, señor alcalde. Hemos axudado, usted o sabe, en algúns momentos. Préstamos nunha obligación legal que anda confundindo ya a xente. O alcalde ten que cobrar. Que me digan, non, que ti deixaste... Non, eu astúvenme. Un alcalde ten que cobrar porque o di a lei. E nós temos que ser coherentes. Pero nós o alcalde non puxemos aí. Sei que valorarlo. En tema de presos, hemos votado a favor, usted o sabe. Que non hemos feito propuestas. Eu co alcalde falo, evidentemente. Tamén falan vostedes. A mí me acusades de que se eu falo co alcalde estou pactando con ele. Vos se falades co alcalde non pactades con ele. Pero é que non só non pactades con ele, é que non o apoyades. Non sodes nobles con eles. Non sodes coherentes co primeiro pleno de constitución da alcaldía. E aquí intentouse abarrotar Boiro. E os primeiros que intentaron abarrotar Boiro a labor de goberno foron o bloque ICD, no seu momento Velo e o BNG. E aquí, pleno tras pleno, rapapolvos desa parte. Máis rapapolvos desa parte que desta parte. Pero que lle queredes contar á xente? Milonga, señor Carlos, que non é así, hombre, que non é así. Nós aquí traemos un tema concreto, conceptos concretos, números concretos, con posibilidades de máximos, que poden ser reconducidas legalmente antes do 31 de diciembre, se encoan perfectamente os expedientes e non perdemos máis o tempo, poden ser trasladados a próximos ejercicios, sin ninguna pérdida. Sin ninguna pérdida. Ellos di unha persona que gobernou e que está asesorada. E o señor alcalde tamén está asesorado. Porque o señor alcalde vale o que pero non é tonto. Non é tonto. Non nos gusta como goberna, non nos gusta como fai. Ele xoga, fai as súas maniobras políticas, pero aquí non nos engañe nadie. Nós traemos unha proposta en positivo para que se paga en tempo e forma. Que non gusta. Nós non hemos sectarizado a ningún grupo. Nós non queremos amilanar a nadie nin as propuestas a nadie. Queremos ser un grupo que aúna as peticións de todos para aplicar un remanente. Cousa que non son capaces de facer vostedes co alcalde. E teron que facer o grupo do Partido Popular, o que legítimamente tiña que gobernar, ainda que ilegalmente non poda, por culpa da lei electoral.
Pero vos sodes os responsables de que o Ayuntamiento este así. O grupo de goberno debía de ser 5 concejales socialistas, 2 do Bloque, 1 de ICB e outro de Boiro Novo. Eses son os que constituíron o actual goberno. E agora aquí todos nos queremos salir por petreras e trasladar e despistar con mociones de censura que non existen, con que no votamos a favor, porque somos el grupo de la oposición. Y aquí la verdadera oposición, la peor oposición que tiene el alcalde, no está en este lado, usted lo sabe. Usted lo sabe. El Luis lo sabe. La peor oposición está ahí enfrente. El Bloque. Y Boiro Novo. En estos momentos ICB no está, porque ha cambiado la cosa. Está en unha posición normal, independiente. Mira, por alusións, porque xa me nomeou 4 veces. Vale. E entonces, lo que está claro, ¿quieren votar? Voten a favor. Enmendar, no se va a enmendar nada. Es nuestra moción, nuestra propuesta. Lo que se vota es la primera moción. Segundo lugar, está enumerado en la segunda moción los conceptos, todos los conceptos, salvo error, que van en términos en la primera moción, para simplificar. Para simplificar, y es legal lo que se está haciendo. Se vota la primera moción con puntos, comas, señales y demás cosas. Nada más. Moitas gracias. Bueno, antes de nada... nada, un minuto. Gracias. Simplemente quería aclararlle ao señor Diaste, porque o mellor non sabe o que é estar na oposición. O BNG sí que apoiou no Pleno de Constitución un alcalde, pero apoiou a súa investidura. Non constituímos ningún goberno. Entón, como que estamos na oposición, desde a posición na que estamos, vamos a seguir facendo a nosa labor de oposición. E se temos que cuestionar ou se temos que criticar as labores do goberno, vamos a seguir facendo, porque que o apoiáramos para a investidura non dá carta blanca para que teñamos que votar todo con eles, nin somos, repito, non trate de confundir a veciñanza de Boiro. O BNG non é goberno, o BNG está na oposición e como oposición que somos imos a seguir facendo o noso traballo. Moitas gracias, señor Suárez. Bueno, visto isto, decir que non hai chantaje por ningún partido político e eu creo que deberíamos de reflexionar depois de ver este pleno todos os concelleiros e concelleiras desta corporación, porque isto naturalmente é unha opinión personal miña, pero a verdade que estamos dando vergonza, polo menos a min me dá vergonza e eu desde aquí pedirlle perdón aos boirenses pola miña parte polo espectáculo que estamos dando. Os boirenses non merecen unha corporación como esta. É verdade que estamos a tempo de remendalo, eu creo que temos que remar todos no mesmo sentido a mirar polos boirenses. Naturalmente, pídolle por favor a todos que traballemos na mesma dirección, que cheguemos a acordos e que deixemos estas luchas que non chegan a ningún lado. Moitas gracias. Antes de nada, darlle a palabra ao señor secretario para que nos aclare antes da votación que é o que vamos a votar, porque a verdade que eu, chegado este momento, non sei o que vamos a votar. Gracias, señor alcalde. Primero, hacer una puntualización. El segundo informe que se ha efectuado, digo por una intervención que ha hecho el... Sí. El segundo informe que se ha hecho, se establecía ahí al final lo siguiente. Para concluir entender que o Pleno é competente para instar unha actuación ao alcalde, era un exemplo que se daba, que, reitero, non tería efectos xurídicos nin vincula ao alcalde, trae a colación a seguinte proposición non de lei que foi aprobada o 24 de outubro de 2017 no Congreso dos Deputados con 170 votos a favor, 136 votos en contra e 35 abstencións. E que di o seguinte. Proposición no de lei del Congreso de los Diputados que insta al Gobierno de España. 1. A reprobar la actuación del ministro del Interior, don Juan Ignacio Zoido Álvarez, y del ministro de Asuntos Exteriores y Cooperación, don Alfonso Dastis Quecedo, en virtud de lo dispuesto en el artículo 29.1 y 29.2 de la Ley 50/1997 de 27 de noviembre del Gobierno. 2. A proceder al cese de ambos.
Previo acuerdo del Consejo de Ministros por incumplimiento grave y reiterado de sus funciones en virtud de lo dispuesto en el artículo 1 del Decreto 770-2017 de 28 de julio por el que se desarrolla la estructura orgánica básica del Ministerio del Interior para el Ministro del Interior y de lo dispuesto en el artículo 1.1 del Real Decreto 768-2017 de 28 de julio por el que se desarrolla la estructura orgánica básica del Ministerio de Asuntos Exteriores y de Cooperación en el caso del Ministro de Asuntos Exteriores. Y 3, a iniciar los trámites que sean procedentes para hacer efectiva su sustitución. Pues, en este caso concreto, lógicamente aquí el Parlamento lo que ha hecho ha sido instar al Consejo de Ministros y al presidente a la destitución de unos ministros que no han hecho por mucho que lo hubiera aprobado el Parlamento. Entonces, lo que digo, a ver, primero, el acuerdo aquí está instar al grupo de gobierno a adoptar una serie de medidas. Vale. Lo que se vota es lo que viene en lo que se dictaminó en la comisión informativa, que es la segunda propuesta que se ha presentado. No obstante, reitero lo mismo. Entiendo que esa segunda propuesta, pues por posiblemente falta de concreción, no hace referencia a la primera, pero que entiendo que la voluntad que se ha presentado hacía referencia a la primera. Y reitero lo que he dicho la primera vez, que instar al alcalde, al ser el Pleno un órgano completamente independiente y no ser superior jerárquico del alcalde, es una especie, en este caso, de ruego que, lógicamente, el alcalde tendrá que tener en consideración de ser aprobado, pero que no lo vincula en absoluto, ya que sus competencias son claras en esta materia en concreta, que es la incoación de un expediente de crédito extraordinario o suplemento de crédito cuando aparte el alcalde entienda que ese gasto no se puede demorar. Y eso es competencia del alcalde y no del Pleno, que no se puede usurpar esa función. Y creo que no tengo nada más que... Muchas gracias. Voluntad es muy efímero. Vamos a votar. ¿Votos a favor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 votos a favor. ¿Votos en contra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 votos en contra. ¿Abstenciones? 2 abstenciones. Muy bien, damos por finalizado este pleno. Muchas gracias a todos.